Ribadumia volveu recoñecer o esforzo e dedicación dos seus deportistas na terceira festa do deporte da localidade. O evento serviu tamén para render tributo a clubes patrocinadores e tamén aos diferentes persoeiros que contribúen ao desenvolvemento da actividade deportiva no municipio. O Auditorio ribadumiense foi o escenario escollido para o evento. Gala contou co humorista Pepo Suevos como mestre de cerimonias. Falei co meu asesor estilístico, dixo, mira, teño o sábado unha festa do deporte. Dixo, pues terás que ir de festa. Pero outra xente me dicía, terás que ir de deporte. Terás que ir de festa de deporte. Al final non me decidín e dixo mitad unha cousa, mitad outra. Mitad arriba de festa, mitad abaixo de deporte. Fixeno ben, porque se teño que poñer a mitad abaixo de festa. Entre as 60 candidaturas que se presentaron aos premios nunha docena de categorías, os dous grandes triunfadores da noite foron o Náutico, o Muiño e o Ribadumia Tenis de Mesa, con 3 galardóns cada un. No primeiro dos casos, o vilanoves Manuel Fontán e a cambadesa María Pérez fixéronse cos premios da categoría de mellor deportista non ribadumiense. O adestrador do Club de Piragüismo, José Manuel Vázquez Ruso, foi elixido mellor adestrador. Pola súa banda, o Club de Tenis de Mesa conseguiu o premio a mellor deportista local grazas a Eva Peña, a mellor deportista masculino por Marcos San Martín e mellor equipo feminino. No transcurso da gala, o alcalde de Ribadumia aproveitou para poñer en valor as múltiples e variadas iniciativas deportivas que se veñen organizando na localidade. David Castro defendeu o deporte como unha gran ferramenta para a transmisión de valores sociais e culturais. O fomento do deporte é moi importante, porque de alguna maneira reforza os valores da sociedade, valores educativos e valores sociais, entre outros valores. Promove valores como poden ser o traballo individual, o traballo colectivo, o esforzo individual, o esforzo colectivo, a superación, o respeto, o compromiso, a perseverancia, a diversión tamén, a educación, a humildade. Nesta terceira edición da Festa do Deporte tamén participaron numerosos edís da corporación local.